Imos a mil, con un montón de contidos. Hoxe é día do teatro, falando de teatro, falando desa obra no Salón Teatro que podes disfrutar de mércores a domingo. Agora mesmo el asegurado enterado con Elia Costas, e seguimos adiante con máis protagonistas. Mira, é a primeira vez que nos visita, espero que non marche enfadado e que non sexa a última. Imos falar da realidade dun concello da nosa área de influencia, un concello querido, veciño, un concello que está o carón de Santiago de Compostela, polo tanto, da nosa realidade. Hoxe está con nós aquí neste estudio o alcalde do Concello da Baña, José Antonio Pereira Gil. Bos días, José Antonio, benvido. Hola, bos días a todas e a todos. Gracias por esta invitación. Entre unha cousa e outra, a primeira vez que visita este estudio, que espero, o importante é que xa está aquí. Sí. A verdad que non había sucedido esta oportunidade, os calendarios tamén complícanse ás veces, as asendas, pero bueno, estamos aquí e a partir de agora pois teremos un pouco máis de... Así me gusta. Bueno, como van as cousas pola Baña, alcalde? Ben, por a Baña... Como dixou o municipio? Por a Baña queda todo ben, todo tranquilo, que iso é fundamental, os veciños dedicándose ás súas cousiñas, nós gestionando o Concello e todo ben. Bueno, como presenta vostede a alguén que non coñece Galicia, que non coñece España, un xaponés? Eu son alcalde da Baña. A Baña, onde está? Que é? Como é? Como define o Concello? Mira, o Concello da Baña é un concello que está, para situarlo xeográficamente, pois estamos, hoxe chegar aquí levoume 19 minutos, o sea que estamos a 19-20 minutos da capital de Galicia, da catedral. Eso quere decir que somos un concello que non estamos aí olvidados na montaña, nin nun punto así distinto, non? Temos moi boas comunicacións, é un concello que, pois pode ofertar dende bo comer, que temos sitios onde, pois se pode xantar, se pode cear, onde temos tranquilidade, donde temos unha serie de rutas, unha ruta literaria, unha ruta de senderismo, pois distintas cousas que poden proporcionar ese benestar, esa tranquilidade a calquera persona que veña de fora. Temos uns ríos fantásticos para poder pescar, a xente que lle gusta, e tranquilidade, moitísima tranquilidade, e eso, hoxendía, pois é unha cousa que se busca. Cantos habitantes ten o Concello da Baña? Cal é o padrón? Ben, o Concello da Baña ten en torno a 3.363 habitantes, máis ou menos, non? Somos un concello que sí é certo que ten unha población moi envellecida, pero que dende a pandemia, é curioso, estamos vendo como, pois estamos tendo novos veciños, non? Si é certo que están vindo a vivir o noso concello, pois novas familias. Nos ofertamos no noso concello, a parte desa tranquilidade, temos un CPI en donde a capacidade para os nenos é de máis de, de máis de 180 nenos, e hoxe en día as aulas témolas, pois aulas con 10 nenos, 12 nenos. Estamos falando prácticamente de clases particulares, non? Temos unha serie de instalacións deportivas en moi boas condicións, unhas pistas de pádel, un campo de fútbol de herba artificial, temos un pabellón municipal, unha piscina para o verano, ofertamos moitas cousas. Quere crecer, o alcalde quere que o seu municipio creza en poboación, polo tanto en servizos, polo tanto, ou non é algo que lle preocupe? Nós nestos 4 anos de legislatura que temos, 2 que quedan por diante, 2 e algo, un dos nosos obxectivos é medrar con poboación, non? Como decía antes, temos un concello moi envellecido, está vindo xente de fora, pero sí é certo que fallecen máis xente da que ven a empadronarse o Concello da Baña, non? Por esa característica de concello con unha población pois moi maior, non? Nós estamos intentando por todos os xeitos de que veñan novas familias ao noso concello. Non tanto medrar, senón estabilizarse. Estamos intentando estabilizarnos e crecer, claro que sí, pero tampouco non buscamos un concello masificado, que non vai ser esa realidade, evidentemente, non? Pero sí que abrimos as portas a novas familias, non? De feito, estamos ahora, vamos a lanzar esta semana un plan de carácter municipal no que llevamos a comentar aos nosos veciños a posibilidade de aquelas vivendas que estén vacías, que estén pois en condicións de ser arrendadas, que os veciños que as poñan nunha especie de bolsa
para tratar de atraer población con estas novas vivendas, non? De feito, para... O sea, vas a enviar unha carta aos veciños informando de esa bolsa. Sí, de feito xa está, digamos que o proceso iniciado, xa temos feitas, xa estáse mandando os domicilios, en donde llevamos a explicar aos veciños que aquel veciño que teña unha vivenda baleira e que quera poñela en réxime de alquiler, efectivamente, o Concello vai a colaborar, vaille a facer de maneira totalmente gratuita, de balde, eses trámites que sean necesarios para facer ese aluguer, ese contrato, ese depósito dese aval, incluso vamos a subvencionar ata o 100% pois un seguro de responsabilidade de impagos, non? Para que, os nosos veciños estén tranquilos cando aluguen esas vivendas, non? Somos conscientes de que hai unha pequena bolsa de vivendas que se podría sacar no Concello da Baña, pero tamén sabemos que os nosos veciños, por ser sobre todo unha población moi maior, é unha xente moi desconfiada, unha xente que co tema este dos impagos, dos ocupas e todo isto, pois síntese un pouco indefensos, non? Entonces nós vamos a poñer da nosa parte todo o posible. Un seguro ante impagos, ante posibles impagos. Sí, financiar un seguro de posibles impagos a través do Concello para que, pois esta xente este máis tranquila a hora de poñer en alquiler as súas vivendas. Unha iniciativa interesante, non sei se novedosa, pero interesante que axude un pouco máis a meter no mercado, porque supoño que a xente que quere vivir agora mesmo de aluguer en Nabaña teno complicado. Sí, vemos... Unha necesidade... É a realidade, non? Vemos incluso que cando veñen profesores novos para o grupo escolar, incluso teñen dificultades para topar, efectivamente, para topar vivenda. Aproveitando a nosa localización tan próxima da capital, eu creo que o Concello da Baña pode ser, xa non vou dicir un concello residente ou residencial, porque suena así un pouco... pero si un concello con calidade de vida, en donde ti ves, podes ter a túa, non o teu adosado, aí parede con parede co veciño, senón a túa casiña, donde podes ter a túa eira, a túa finca, se queres plantar 2 lechugas, plántalas, se queres ter un can, podes ter un can tranquilamente, non vas ter un problema cun veciño que este susto na porta, esa é a calidad que podemos ofertar no Concello da Baña. Cunha poboación envellecida, supoño que as axudas, o fogar, esas persoas hai que atendelas, o conxunto da cidadanía é prioridade para o grupo de goberno as persoas maiores, que políticas se teñen? Ben, mira, nós aprobamos os orzamentos ora primeiro de ano, que fomos un dos concellos primeiros que aprobamos os orzamentos. Temos un orzamento de 4 millóns, un poquinho máis de 4 millóns de euros, non? Nese orzamento, máis de 1 millón de euros vai dedicado a servicios sociais. Vai dedicado a servicios sociais e na súa maior parte aos nosos maiores, non? Nós temos un servicio de comedor sobre rodas, en donde se lles leva a comida aos nosos maiores que non teñen capacidade para, facela na casa ou non teñen posibilidades, e aparte temos o que é a axuda a domicilio, o SAF directamente, non? Que estamos traballando, pois, por un lado, con personal propio e, con outro lado, cubrimos o resto das necesidades cunha empresa subcontratada. Quero dicir con eso que para nós é primordial. Nos vemos a realidade no noso Concello e tratamos de garantizarlle aos nosos maiores pois esa calidade de vida que teñen que ter. Cales son esas carpetas que ten o alcalde encima da mesa? Asunto 1, asunto 2, en que está a traballar pois en beneficio dos veciños e veciñas? Obras, non? Sí, Que hai por aí? Como ti vienes carpeta 1, carpeta 2, efectivamente. Todas son urxentes. Todo, claro, eu vou apuntando ali urxente, moi urxente, prioritario, non? Entonces vaise facendo según podes. O que máis cansino é nesto, sobre todo é a burocracia, non? Porque hai cousas que queres facer de carácter inmediato, pero por burocracia, por documentación, pois son cousas que se ralentizan no tempo. O máis rápido e lento. Efectivamente. Entón, pero ahora mismo temos en riba da mesa ese polígono industrial da Baña, que leva, pois non sei, debe de levar 19 anos aberto esa autorización deses RAU, dese suelo industrial, e a día de hoxe temos a autorización definitiva. Estamos pelexando para conseguir obter financiación para poder facer ese polígono industrial. Entonces, a carpeta... En que zona? Está ali, cerquiña da Baña, chamase Airoa, é un polígono industrial que conta con algo máis de 200.000 metros cuadrados, do cual a mitad é xa todo de carácter municipal, non teríamos que facer ningún tipo de expropiación, ni ningún tipo de traballo, é unha zona que está próxima a unha depuradora, pola cal pasa unha línea de alta tensión, pinta bastante ben, de feito estamos aí, con distintos contactos,
pactos en distintos organismos para bueno, conseguir, sobre todo, financiación para sacalo para diante. Non aspiramos a ter un polígono con 70, 80 empresas. Aspiramos a ter un polígono onde os nosos propios veciños podan montar o seu negocio sin ter que ir pois, ao Concello de Santa Comba, ao Concello de Negreira, porque nós non temos un suelo industrial. Estamos neso e, bueno, eu conto que nesta legislatura, se non este pois urbanizado, si en trazas en fase de urbanizar. O resto eso está na carpeta de moi urxente. No resto das carpetas, pois temos as obras correspondentes que estamos tratando de levar a cabo, que son pavimentacións de vías públicas. Nos, nesta legislatura, levamos dúas prioridades, que é o abastecemento de agua e o saneamento. Somos conscientes que son cousas que moitos dos veciños non van a apreciar, porque, como decimos os alcaldes, o abastecemento non se ve, efectivamente. Pero consideramos que algo... Non se ve relativo, porque a xente cando abre na casa... Sí, efectivamente. Pero consideramos que si o que queremos é mellorar o noso concello e que medre, temos que dar os servicios básicos indispensables. É moi triste que durante todos estes anos que levan gobernando no noso concello solamente haxa abastecemento de agua nunha parroquia. Das 15 parroquias que temos. Son unha? Son unha. E para iso ainda non está nin rematada, por decir de alguma maneira. Nós, ese primeiro ano que tuvemos de mandato, no 2019, conseguimos levar a agua a outra parroquia maiores. E neste mandato que nos queda, vamos a levala a 2 parroquias máis. Desta maneira, pois, no noso escueto período de mandato, por decir de alguma maneira, vamos levar a agua a 3 parroquias. O saneamento, estamos na mesma liña. Estamos facendo inversión en saneamento. O hándicap que temos no Concello da Baña ou a problemática é que, evidentemente, para o saneamento tens que ter unhas depuradoras, non? E nós, ahora mesmo no Concello da Baña, pois temos únicamente 2 depuradoras. Pero incluso esas 2 depuradoras non están aproveitadas ao 100%. O anterior goberno pois nunca se lle dou por traballar neste senso, non? E nós vemos que é fundamental. Aquelas zonas, aqueles lugares que se poda derivar o saneamento a estas 2 depuradoras, vamos a tratar de darlle salida ao maior número de vivendas posibles. Chamase servicio básico, é que xa ben implícito. Está moi ben que repunte. Unha de 15. E agora, vostede, 3, 4 de 15. E seguir traballando para... Correcto. A nosa iniciativa é intentar, non vou decir o 100% como dis, porque isto é cuestión de financiación, evidentemente, pero sí que neste mandato vamos a levar a 2 parroquias máis, esa é a idea de continuar co saneamento e abastecemento de auga. Falaba dun cambio, falaba de 30 anos duns, doutros. Vostede estivo de alcalde, sufriu unha moción de censura e agora retoma o bastón de mando co apoio do BNG, non? Que ten a 30 alcaldía e outras áreas de goberno. Como foi ese momento da moción de censura e que sinteu unha vez colleu de novo o bastón de mando? Pois co respaldo dos veciños e veciñas. Bueno, a verdad que a toro pasado, os recordos, un sempre intenta evitar os malos recordos. Se lle fago esta pregunta en quente, pois tería outra resposta. Efectivamente, non? Eu recoñezo que nese ano e medio que tuvemos de mandato aprendín moitísimas cousas, evidentemente. Pasámolo moi mal, porque era moi triste ver como intentábamos levar iniciativa tras iniciativa ao pleno e de maneira sistemática eran bloqueados e votado en contra, non? Sin alternativas, na maior parte das veces, non? Entonces, eso era, por un lado, frustrante para o noso equipo, porque víamos que non éramos capaces de levar a cabo o noso programa electoral, non? E por outro lado, era... minoría. Efectivamente, non estábamos gobernando en minoría, no pleno de investidura tuvemos o apoio de Compromiso por Galicia, pero a partir de aí pasaron a facer unha oposición pois durísima. Co Partido Popular. Co Partido Popular, asociados co Partido Popular. De feito, o Compromiso por Galicia, ao final, pois separouse de Compromiso por Galicia, fíxose Compromiso por a Baña, e foi aí cando fixeron ese pacto de goberno co Partido Popular que nos fixeron esa moción de censura, que se viu despois do tempo que non valiu para nada, porque o Concello seguiu como estaba, volveu a haber problemas dentro do Concello, non se avanzou en obras, non se avanzou en saneamento, non se avanzou en abastecemento de aguas, cousas que van salindo, que se van vendo, que esa moción pois non serviu máis que para que os veciños da Baña perderan o tempo 2 anos máis, non? Foi complicado, pero tamén teño que dicir que unha vez que se fixo esa moción de censura, o grupo
grupo que estábamos, os meus compañeiros concejales do PSOE, pois dixemos, mira, pois por un lado é positivo que o fagan, porque a ver se siga avanzando a Baña, porque estaba totalmente bloqueada por este sistema de oposición que estaba levando o Partido Popular e Compromiso por Galicia. Agora goberna como vai o pacto? Ben, tensións, tranquilidade? Temos tranquilidade. Como todas as parexas, sempre hai momentos de ideoloxías distintas e de situacións pois distintas dun lado ou do outro, pero a verdade é que vamos entendéndonos, vamos sacando cousas, eso é o positivo, que está funcionando o Concello. Fomos un dos primeiros concellos en sacar os orzamentos, temos o plan de obras e servicios aprobado en tempo, en datas, estamos facendo obras, estamos funcionando, vese como está avanzando o Concello de Baña, e iso é fruto de ese engranaxe que temos co bloque, que cada un dentro das súas áreas pois faise responsable das súas actuacións, pero que a hora de traballar de maneira conxunta, de aprobar os orzamentos, de sacar cousas nos plenos, de consensuar, estamos funcionando de maneira correcta. Alcalde, quero lle preguntar por unha noticia que saltou aos medios, que fala do exalcalde da desaparición de alo menos 5 dispositivos móviles. Que se pode dicir? Isto xa está judicializado. Penso que hai un xuizo agora en breve. Sí, bueno, eso foi unha das problemáticas que non justifican o anterior alcalde, non? Cando chegamos e nos incorporamos no pleno de investidura non, pero no seguinte pleno no de organización, pois unha vez que chegamos ao Concello e fixemos un balance do que había e todo eso, aparte desa deuda de máis de 1.800.000 euros que nos deixou aí o anterior grupo de goberno, os que fixeron a moción, que ao final o que deixaron foi eso, unha deuda de 1.800.000 euros e a falta duns teléfonos móviles, non? Eso foi o que valiu a moción, o que se demostraron para que foi a moción, non? O tema destes teléfonos foi que desapareceron uns teléfonos por un valor de 4.000 e algo de euros, porque eran móviles de alta gama, e, nos no pleno eu advertín da falta desos teléfonos, que se non aparecían, porque xa no mandato do 2019 pasou algo parecido, con un teléfono, con un iPhone e cun portátil tamén. Xa faltaron? Xa faltaron no 2019, e ao final, despois de mencionar no pleno, apareceron pois por unha empresa de transporte sin remitente e chegaron ao Concello de maneira así clandestina. Bueno, o caso é que se recuperaron e quedou nunha anécdota, non? Pero desta volta, eses 5 dispositivos pois non apareceron. Entonces, ao final, pois de maneira obligatoria, pois tuvemos que dar parte na Guardia Civil de que faltaban eses dispositivos, non? Fixos unha investigación, acaba de facer un auto o juzgado de Negreira, o juez neste caso, en donde, dá paso, ve inicios razonables e evidentes de que o anterior ex-alcalde quedouse con eses dispositivos e vais a abrir juicio oral en breve. Bueno, pues estaremos pendentes a ver qué ocurre con este... O sea, que os outros apareceron por seguro... Sí, os outros... de forma clandestina, o dixo vostede moi ben. Sí, efectivamente, porque chegaron unha vez que se denunciou na sesión plenaria, pois apareceron, pois, non recordo se 20 días ou 20 e pico días despois, por unha empresa de transporte, o Concello desta volta, advertido en pleno de que se iba a facer a correspondente denuncia na Guardia Civil, non apareceron. E, tras as pesquisas da Guardia Civil, pois encontraron que un deses teléfonos estaba, nunha liña dun familiar do anterior exalcalde, e a partir de aí vais a abrir juicio. Claro, que é un rastro penso que moi doado, non? Coas IPs, cada dispositivo ten un... Estes dispositivos, ao ser tan caros, evidentemente, teñen uns sistemas de seguridade onde se geolocalizan e se saben onde cabe estar. Estaremos pendentes deste asunto. Coa apertura do xuizo oral, non? Que acaba de dicir aquí. Bueno, máis asuntos. Penso que en breve vai haber unha carreira pedestre, tamén o deporte, non sei se a cultura tamén ten espazos suficientes como para poder levala e disfrutala. Non sei que espazos hai culturais, para a mocidade, en fin. Nós, sendo un concello pequeno, pois temos ou procuramos ter pois moita alternativa para os nosos veciños e para veciños de fora que participen, non? Ahora mesmo, por exemplo, temos unha carreira popular para o día 4 de maio, que aproveito desde aquí
aquí para invitar a toda aquela persona que sea amante das carreiras do deporte, pois que se inscriba, estás aberta na plataforma en inscripcións en carreirasgalegas.com, en donde esta carreira popular pois ten desde 5 a 10 kilómetros, distintas categorías escolares, sub-18, sub-16, sub-14, sub-12, biberóns, bueno, está aberto para todo, para nenos, maiores, adultos, e bueno, pois queremos invitar a toda esa xente que é amante do deporte a que participe o día 4 de maio nesta carreira popular no Concello da Baña. Participará vostede, ainda que sexa dando o pistoletazo? Sí, eu estarei aí seguro. O da carreira pero igual non, porque, bueno, nós somos un concello moi pequeno e onde o alcalde ten que participar na organización. Vale. Porque, bueno, sí, non é excusa máis que nada, para nós ou para min é un día de traballo, onde teño que colaborar. Nós somos un concello pequeno, moi humilde, non temos protección civil, non temos policía local, entón temos que organizar todo de maneira interna, contando co personal municipal, e moitas das veces, alcalde e concelleiros, pois estamos aí como un máis dos traballadores municipais. José Antonio Pereira Gil, o alcalde da Baña, como chega vostede á política, José Antonio? En que mundo andaba vostede que supoño tivo que aparcar para dedicarse á política? Bueno, eu, a verdade que a política sempre me gustou, non? Na empresa onde estaba traballando, cando pedí unha excedencia ao salir como alcalde, eu estaba formando parte do comité de empresa e do comité de salud laboral. Non vou decir a empresa porque non procede, pero bueno, era unha empresa grande, chegamos a ser 400 traballadores, e bueno, pois sempre tuven inquietudes, e ademais son unha persona que cando vexo que algo se pode mellorar, intento. Eu acórdome con compañeiros que protestaban e tal, incluso con xente no día a día que digo, isto había que cambiarlo e tal, eu son dos que digo, pois se crees neso, faino, ponte aí, fai falta xente que dé ese paso, que dé esa iniciativa. E bueno, eu pertenecía a un colectivo no Concello da Baña, a unha agrupación, e bueno, os compañeiros un día así nunha comida, pois empezaron a decir, o Concello da Baña tiñamos que botarlle man e tal, que hai que melloralo e tal, entonces, falando así, eu dixenlle eses compañeros, bueno, pero vos creedes que é mellorable o Concello da Baña? E decíanme, sí, é mellorable, José, eu creo que, bueno, pois vamos facer un grupo e intentamos se realmente é mellorable. E, bueno, por afinidades políticas, evidentemente, pusémonos en contacto e puséronos en contacto comigo dende o Partido Socialista, e a partir de aí, pois, foi onde surgiu esta iniciativa. E, bueno, fun de candidato, a primeira vez, pois, sacamos un resultado, mellor que nas anteriores do Partido Socialista, pero non o suficiente para formar parte do goberno. Entrei como concejal. E, bueno, a partir de aí, na seguinte, pois xa nos presentamos, tuvemos un mellor resultado, tuvemos ese apoio de Compromiso por Galicia para facer ese cambio no Concello despois de 26 anos de goberno do Partido Popular, e a partir de aí, pois, bueno, unha vez que nos fixeron esa moción... O que xa narramos. O que xa contamos. Quedanche esas ganas de decir, pois eu creo que se pode mellorar, vou a demostralo, presentámonos outra vez, conseguimos mellorar de novo os resultados, e desta volta, bueno, pois co apoio do bloque, pois estamos aquí gobernando no Concello da Baña. É unha das moitas citas que temos obrigadas coa Baña é a Festa da Filloa da Pedra, que non foi hai moito. Sí, acaba de ser a Festa da Filloa da Pedra, cun éxito espectacular. Vamos a ir nesa línea. De feito, dentro do Departamento de Turismo estamos facendo todos os trámites para conseguir que se declare de interés turístico, porque se levamos 21 edicións. Creemos que temos a capacidade de xuntar toda esa documentación, que cumplimos os requisitos para que se nos denomine de interés turístico, e estamos traballando neso, porque consideramos que é unha das festas que despois de 21 anos pois lle dou un nombre ao Concello da Baña. O Concello da Baña conócese por moitas cousas, pero creo que na contorna, na comarca e por fora, pois é famoso polas súas filloas da pedra, non? Un manjar para nós e para moitos dos oyentes, seguro. Entonces, bueno, estamos traballando neso. Pois, alcalde da Baña, benvido a este medio de forma presencial. Seguimos o día a día da actualidade da Baña na nosa web, nas nosas redes sociais, e que seguimos en conversa e que mandamos un saúdo a todos os veciños e veciñas da Baña que estén escoitando ou que escoiten en formato podcast esta entrevista. Graciñas por vir. Pois moitas gracias por brindarme esta oportunidade e verémonos pronto. Seguro que sí. Un saludo. Grazas, alcalde. Veña.